Ui, que volve don Ramón aquí. Os exercicios lle meto moita caña a pandeireta e, claro, estás cansado. Estou cansadísimo. Igual para rematar nos ven ben sempre facemos exercicios de relaxación. Claro, faltaba Así iso. que... Sí. Home, mira, pois xa aproveita todo o que tiñache preparado ca toalla para así, vamos a rematar con un pouquiño de relaxándonos, porque é tamén importante que o noso corpo volva a calma, verdade? E unha cousa moi importante A pandeireta. na natación é controlar a respiración. Entón, vamos facer uns exercicios nos que vamos ter que concentrarnos moitísimo na respiración. Entón, sentámonos cómodos, ben, nesa postura, na que está aquí don Ramón, sentado no sillón, nos talón sentado na toalla. E, mirade, o que vamos a facer agora é un exercicio de, simplemente, escoitar. Vamos ter que escoitar os sons que hai ao noso redor. Vou comezar a tocar este instrumento, que mirade, un instrumento feito cunha lata, e unhos... non sei se espero que se oiga ben. E temos que seguir escoitando, sí? Tú escoita moi ben todo o que hai ao redor, sí? A ver se escoitas a respiración, a ver se escoitas o reloxo, a ver se escoitas algún coche. Creo que coches escoitanse poucos porque non hai moito tráfico. Entón, estades preparados? Temos que, sentámonos, pechamos os ollos e escoitamos. Podes abrir os ollos. Cóntame, que foi o que escoitaches? Pois, a ver, eu escoitei o instrumento ese, e cando deixache de tocar, escoitei, e vos? Que escoitástedes? Eu escoitei a miña respiración, non escoitei outra cousa. Vamos agora a tapar os oídos, pechar os ollos e imos imitar o son da auga, vale? Como se imita o son da auga? Claro, a ver, pode ser moitos tipos de auga, pois como se fose unha auga, un regatiño de auga pequeno, así. Que pasa? Que nos quedamos sen aire, cando nos quedamos sen aire, volvemos a inflar os nosos pulmóns, Vale, a ver, vámonos a poñer en práctica. Veña, estás listo? Veña, pois, adiante.
Quitamos o son. Veña, unha vez máis. Bueno, moi ben. Que che parece se rematamos con... Aquí rematando, imitando un animal acuático. A un crocodilo. Nas piscinas non suele haber bichería, pero... non me estaba desgañando. Nas piscinas non suele haber bichería, dicía. Bueno. Pero bueno, tampouco suelen entrar os gatos e Ramoños entrou antes á piscina. Así que vamos a imaginarnos que somos unha rá, que fan as rás. Sin saltar, por suposto. Pero as rás fan unha cousa, que claro, a ver, ao mellor non as vistes nunca, porque según vos ven, xa saltan e se mergullan na auga. Pero estas rás, cando non as vedes, o que están a facer é, están super quietas. Moi quietas. Por que? Porque están esperando que pase unha mosca para lanzar a súa lingua pegañenta e zampala. Entón, que tedes que facer? Atento. Tedes que estar moi quieto e inflar o papo, porque as rás o que inflan é así o papo e o todo, e despois voltan a unha lingua, porque hai unha lingua enorme que claro, onde a meten? Pois vai para dentro. Entón, temos que inflar, aguantar, e cando pasa unha mosca, zumba! Non soltemos esa lingua, pero soltámoslo ao aire, como se fose a lingua. Forte, vale? E seguro que se pasa unha mosca por cerca vosa, bum, a mandades por aí de paseo. Estades preparados? Veña, vamos. Listo? Sí. Comezamos a inflar os pulmóns, a barriga, veña, inflámonos. E aguantamos, cando non aguantemos máis, soltámoslo ao aire todo. Aí, moi ben. Bueno, casi pillas a mosca. Casi. Imos a repetir. Listo? Sí. Vamos. Inflámonos. E... fora aire. Moi ben. Bueno, ahora supoño que estarás máis relaxado, verdade? Bueno, ahora sí, ahora estou mellor. Ahora creo que podo seguir a miñas lecturas. Pois, bueno, ahora sí que nos despedimos. Xa sabemos que esas clases non son como as de sempre, pero é importante que nos manteñamos activos, que facamos moito exercicio e coidemos moito a nosa mente, o noso corpo e a saúde. Espero que teñades comendo moi ben. Bueno, ata a próxima aventura. Ata outra. Chao, chao. Auriño, chao. Veña, vámonos. Veña, chao.